O delegado territorial da Xunta na Coruña desprazouse esta mañá ata Rianxo para supervisar as obras acometidas pola comunidade de usuarios da traída de augas de Pepito no lugar de Xens, no Araño. Os traballos consistiron nunha serie de melloras no sistema de potabilización e a corrección de fugas para evitar perdas innecesarias. Estamos satisfeitos de haber puesto ao día estas augas que agora son completamente legales xa eran, pero son moi consumibles, ou sea, moi ben nese aspecto. A actuación foi acometida coa axuda da Xunta de Galicia, que achegou algo máis de 13.000 euros. Este ano a comunidade volverá a beneficiarse desta liña de axudas cunha subvención de 12.000. Dende a Xunta de Galicia parécenos moi importante que pouco a pouco se vayan mellorando todas as infraestructuras destas comunidades de usuarios, porque iso redunda en que vai haber menos perda de auga e tamén redunda, por suposto, na calidade de auga que están a consumir, que é algo moi importante. Grazas á axuda da Xunta de Galicia e, por suposto, tamén a implicación dos propios veciños, estás a dar pasos moi importantes. É verdade que na nosa provincia esta figura de comunidade de usuarios non é a máis numerosa, pero sigue sendo moi importante, e en concreto en Rianxo pois hai moitas comunidades de usuarios, e desde a Xunta de Galicia, por suposto, estamos satisfácenos poder colaborar en facer estas melloras. Xa o ano pasado colaboramos con esta comunidade de propietarios con unha axuda de 13.000 euros, este ano volvemos a axudar con 12.000 euros e gracias a iso están a mellorar as súas captacións e traídas de augas. Non é a única comunidade do Barbanza que se acolleu a esta convocatoria destinada a mellorar a autoxestión e as infraestructuras a cargo de asociacións ou entidades veciñais. No 2022 tamén recibiron axudas a comunidade de Xuño en Porto do Son e a de Corrubedo en Ribeira.